Aire para poder respirar, iso é o que fai falta, sí señor. Sen aire para respirar non facemos nada. E estes días de chover parece que me falta o aire e que se ven toda a vida en contra miña. Vai ti saber se non é por causa do burato na capa do ozono, que é moi grande. O efecto invernadoiro. Ese é outro tema. Xa lle teño dito a miña irmá que usa moita laca para o cabelo e a laca ven chen envases antiozono. Pois teñolle dito, cada vez que botas laca no cabelo pareceme estar vendo que se agranda o burato no ozono da atmósfera. Ela anóxase toda. Vouche meter o bote da laca polo... Ela ten moito xenio, pero mira, eu digo a verdade, aire é o que fai falta para respirar, que o mundo ten unha parte de aire e cabía ser de nós sen aire. Nós propios temos unha parte de aire. O teléfono, aí está, unha chamada. Vai ti saber quen é. Eu non teño quen me chame, e máis chaman. Tamén que é un misterio ben misterioso. Eu exixo unha explicación. A ver, xa abro o aparello con medo. Quen é? Fale, fale. Que estou aquí e son o dono do aparello. Fale, non teña medo. Que a min non me importa. Este é un morto, seguro. Xa van non sei cantas veces que me chaman mortos. O que pasa é que depende. Ás veces non queren falar. Depende moito de que morto chame. Este vese que é apoucado. Chama e logo non é quen de falar. Fale, home, que a mí non me importa. Fágase a idea de que eu son un tal como vostede. Hai confianza. A min o que me diga non me vai parecer mal. Que a xente non quere nin de broma que se lle apareza un morto ou que o chame por teléfono. Pero eu como se non fose xente. Eu non lle son así, mire, eu ando entre a xente, pero tamén é como se non andase, que eu negocios aquí teñolle poucos, e máis que desde que morreu a miña nai, pois pensolle máis nos mortos que nos vivos. Escoite, xa que chama, non habería por aí? Ela é máis ben gordechiña, pequena, chamase visitación, nós chamámoslle visita. Se non quere, pois non conteste, que xa vexo que non quere.